One foot in front of the other. A Ponte de Barrantes recibiu un ano máis os participantes na Baixada Internacional do Umia e tamén a Padexando. A 26ª edición do evento organizado polo Club Náutico Muiño de Ribadumia blindouse contra a Covid. Estas pulseiras, que certificaban ter superado o control de temperatura, deron a benvida ao máis de medio milleiro de inscritos nunha cita que volveu exercer de campeonato galego de ríos e travesías. Prevista inicialmente para o 14 de xuño, esta clásica que homenaxea a José Antonio Noia Falcón tivo que buscar unha nova data no calendario por mor da pandemia e estreou a súa condición de proba internacional o 17 de outubro. Entre os piragüistas que se achegaron á comarca do Salnés, moitos ilustres, un deles, Sete Benavides, medallista en mundiais europeos. O canoísta balear descubría esta baixada que presentou un percorrido de 10 kilómetros como último desafío da temporada para moitos dos participantes. O protocolo da Federación Galega de Piragüismo obriga a usar a máscara ata subirse á embarcación. Unha vez sobre a auga, a normalidade é total. Dela tamén puido gozar o público presenciando, para empezar, as saídas por grupos. Os encargados de abrir a competición foron os kayaks dobres masculinos e a continuación entraron en acción de xeito gradual o resto de categorías. Kayaks e as canoas lanzábanse cara a desembocadura do Umia en Castrelo. Ali estaba situada a primeira boia, dende onde se iniciaba o remonte. Un total de 433 barcos, representando a 46 clubs, ofreceron esta espectacular posta en escena. A Ponte de Barrantes serve de palco para seguir o arranque e nas canoas individuais dos seniors era Sete Benavides o que se activaba máis rápido. Ata este punto, ao carón das instalacións do Náutico Muiño, tiñan que regresar os padexeiros para alcanzar a liña de meta. O ano pasado, coincidindo coas súas bodas de prata, a baixada do Umia variou o seu percorrido, unha aposta que agradou e a que se lle deu continuidade. O carrusel de saídas terminou coas canoístas xuvenís. A climatoloxía tamén se quixo sumar á festa regalando un día solleiro a mediados de outubro. A fermosa ruta que conduce ata Ría de Arousa tiveron o tempo xusto para contemplala aqueles que aspiraban ao podio. No K2 Senior marcaban o ritmo Miguel Fernández e Jesús Rodríguez do Fluvial o Barco. Aarón Dieguez e Adrián Macedo do Kayak Tudense e Isaac Silva e Iván Domínguez do Porto Novo intentaban non perder contacto. Nos xuvenís tomaban a iniciativa Mateo López e Jorge Rodríguez do Cabanas KDM, buscando distanciarse deste grupo do que tiraban Fabio Crespo e Daniel Fernández do Naval. Outra parella do Club Pontevedrés, Javier Casal e Antonio Castiñeira, e a por todas nos veteranos. Estámonos achegando a boia da desembocadura e no kayak senior Roberto Rodríguez do Tudense lideraba escoltado por Joaquín Iglesias do Verducido Pontillón e por Rafael Carril do Neptuno. A exixencia neste treito aumentaba porque o vento pegaba de cara, obrigando aos padexeiros a realizar un esforzo aínda maior. Duelo do máis pechado no kayak veterano entre Antonio Polo do grupo juvenil Matojoma e o campeón olímpico en Pequín Carlos Pérez Rial Perucho do Ría Aldán. Por detrás deles viña en progresión Bernardo Sánchez do Fluvial de Lugo. A vista de paxaro que non se percibía era outros elementos que dificultaba o avance das embarcacións. Os padexeiros debían xestionar a presenza de algas. A esas condicións estabanse adaptando a perfección os irmáns Domínguez, Noel e Diego do Breogán, dominando na canoa senior. Entre os xuvenís era o tándem do Rodeira de Cangas formado por Raúl Estévez e Mauro Pardavila o que descolgara a todos os seus rivais. A altura da Ponte de Castrelo situamos a competición K1 Senior feminina con Tani Álvarez do Breogán cunha mínima vantaxe respecto a Carmen Villar do Tudense
que marchaba xunto ao seu compañeiro de equipo Manu Garrido, primeiro na canoa senior. Pasamos por debaixo da ponte e tras virar na desembocadura, comeza o remonte, padexando río arriba, Miguel Fernández e Jesús Rodríguez ían directos cara a vitoria. A parella do fluvial o barco rachara por completo a proba e impúxose cun tempo de 38 minutos e 26 segundos. La regata de hoy salió bastante bien, era una regata bastante dura, hasta la boya nos pegaba un viento en contra fuerte y bueno, también tuvimos que pelear un poco también contra otras adversidades como eran las algas que había durante todo el recorrido por el río, pero bueno, al final pudimos solventar bien y hacer una regata al final cómoda y bueno, conseguir la victoria. Emocionante o sprint para decidir a segunda praza senior con Silva e Domínguez da Cofradía de Pescadores de Portonovo superando a Alejandro Pereira e Francisco Gómez das Xubias. Neste treito final facíanse 2 pasos pola ponte de Barrantes, un en sentido ascendente na busca da segunda boia, situada a medio quilómetro da meta. Tras este xiro, en filas a chegada e nos derradeiros 500 metros, presentáronse coa vitoria xuvenil no peto Roi Blanco e Adrián Neira do Fluvial de Lugo. Novos campións de Galicia de ríos e travesías celebraron con rabia o seu triunfo. Nesta categoría decidiuse por unha escasa marxe a segunda posición. A prata foi para Crespo e Fernández do Naval. E 8 segundos máis tarde completaron o podio López e Rodríguez do Cabanas. Os veteranos, Perucho impuxo a súa punta de velocidade para rematar primeiro por diante de Antonio Polo. Bueno, pois a experiencia foi moi bonita, anos atrás xa baixei o río, pero no formato anterior, que era a baixada do río, e ademais tiña ganas de vir porque no 2008 este foi o meu clube, entonces tiña unha débeda pendente e vin para aquí para axudar. Íanse completando as clasificacións dos kayaks masculinos e a primeira canoa que cruzou a liña de meta foi a dos irmáns Domínguez, encabezando dobrete do Breogán nos seniors co barco de Sami Grigore e Tono Campos ocupando a segunda praza. As embarcacións navegaban en ambos sentidos polo Umia, o que provocaba contraondas. Esa circunstancia souberon a interpretar as seniors Leticia Piña e Lucía Baliña do Tudense para facerse co primeiro posto no kayak dobre. Mentres, na categoría raíña individual, a subcampeoa do mundo de maratón, Tania Álvarez, mantívose firme ata o final para adxudicarse a victoria. Foi unha regata moi dura, verdad? Foi un descenso e ascenso do río Umia, no que, bueno, a corriente, a verdad que na baixada iba un pouco a favor, despois como as 5 da tarde cambiou a marea, bueno, este formato novo, xa o ano pasado se disputou así, pero bueno, no meu caso é a primeira vez que compito nestas condicións, porque no pasado, bueno, cuadrounos cerca do campeonato do mundo de maratón en China e non pudemos vir hasta aquí a competir. Álvarez colgouse o ouro e a prata foi para Carmen Villar, sempre o carón de Manu Garrido, gañador con solvencia da canoa senior por diante do anfitrión Manuel Fontán. Sétimo na C1 rematou 7 Benavides. En solitario, Carme de Besa do Breogán subía polo Umia para obter o triunfo no K1 cadete. O primeiro posto por equipo sería para a Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra, grazas a vitorias como a de David Bautista na canoa cadete ou a da senior Jennifer Casal na C1. La regata, la verdad que me sentí mucho mejor de lo que yo me esperaba y la verdad que nada, me encontré bastante fuerte, la salida fue un poco caótica por el tema de las olas que dejaron los anteriores y tal. Se hizo un poquito largo y ya los últimos metros ya costaron un poquito más, pero bueno, bastante bien. O Ciudad de Pontevedra é a referencia da canoa feminina en Galicia. Nesta cita fixo pleno nas C1. Lucía Graña cumpriu cos prognósticos nas cadetes e Claudia Couto levouse o man a man que protagonizou nas juniors con Rosalía García das Torres Romaría Vikinga. Regresamos a meta para ver a entrada das gañadoras no K2 veterano Verónica Carrera e Begoña Fernández do piragüismo líbico e das triunfadoras seniors Piña e Baliña. Outro éxito do kayak tudense asinou no Garrido na C1, revalidando o título autonómico que o ano pasado logrou nesta proba. Quen se estreou no Umia e quedou con gañas de volver foi unha das figuras do piragüismo olímpico español, o balear Sete Benavides. Y la verdad que las sensaciones ha sido buena, he disfrutado bastante, sin presión, a disfrutar del río, de la compañía, de la competición en general, y la verdad que es una regata que queda apuntada para volver a repetir.
Algo ten a baixada do Umia que engancha a todos os que a descobren. Este ano, malia a incesante ameaza da COVID, puido levarse a cabo grazas ao esforzo dos organizadores e o compromiso dos deportistas. Todo un orgullo para Ribadumia. Bueno, a verdade é que este evento para o Concello é un evento moi importante. O Club Náutico Piragüismo Muiño de Ribadumia pois é unha entidade deportiva aquí no Concello a destacar, sobre todo pola súa traxectoria. Ao longo de moitos anos están facendo un traballo enorme e este evento hai que agradecerlo tamén a eles porque de alguma maneira fai máis grande o Concello de Ribadumia, sobre todo na promoción do Concello en xeral e na promoción do deporte tamén en particular. Nada máis finalizar a regata, os participantes recibían unha máscara. O Muiño aplicou o pé da letra ao protocolo para que non quedara ningún cabo solto na prevención fronte a COVID. A regata foi un éxito, superaron as nosas expectativas a raíz desta situación complicada que estamos ter, que todos coñecemos. Protocolos marcados desde a Federación Galega desde o principio desta pandemia, que foi unha das primeiras federacións que xa presentou os protocolos e que todos os clubes estuvemos cumplindo, pois animarnos definitivamente ahora nesta data un pouco atípica, en outubro a levar a cabo esta 26 edición. Cos gañadores do K2 Senior, Fernández e Rodríguez, iniciamos o repaso dos podios. Os compañeros de club, Núñez e González, venceron nos veteranos, triunfo de Blanco e Neira nos xuvenís, título autonómico senior para Joaquín Iglesias, nos veteranos gañou Perucho, facemos un alto nos kayaks, cos Domínguez como primeiros na canoa senior, Dani Álvarez, primeira no K1 senior, Manu Garrido triunfador na canoa senior, e Piña e Baliña no K2 da categoría raíña. Noia e Vieites do Illa de Arousa venceron na C2 veterana, na xuvenil éxito para Estevez e Pardavila, e na cadete para Picón e Castiñeiras do Pontecesures. Kayak veterano vencedoras Carrera Fernández, no cadete Otero e Torres do Portonovo, Pérez e Antelo do Tambre dominaron o K2 cadete masculino, Noia e Gondar do Pollo a C2 senior, no K2 xuvenil Camaño e Ortigueira do Pontecesures, María del Palacio do Líbico campioa no kayak veterano, David Bautista na canoa cadete, na veterana Julián Serrano do Tudense, Jennifer Casal, primeira canoísta senior, súa compañeira da Cidade de Pontevedra Claudia Couto nas xuvenís, Lucía da Costa do Verducido Pontillón triunfadora no kayak xuvenil, na canoa cadete Lucía Graña, Pablo Crespo tamén do Ciudad na canoa xuvenil, Carme de Besa no kayak cadete, Felipe do Barro do Naval, primeiro no K1 xuvenil, e Víctor Santiago do Illa de Arousa no kayak cadete. Por último, a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra recolleu o trofeo polo seu primeiro posto na táboa por clubs, sumou 1.881 puntos, polos 1.468 das Torres de Catoira e os 1.315 do Portonovo. Checking my vital sign, drawing my battle lines, going to war again. Feeling the rhythm inside of my chest, all I need is just a pen. I know I was born for this. I know I was born for this. Don't care for the A orixen deste club foi como de moitos outros clubes que houve na Mariña, foi determinante unha iniciativa particular de Pedro Cuesta, bueno, cun xeito de intentar dinamizar aquí o deporte do piragüismo. No ano 81, 82, a acta fundacional do club foi no 82, e desde aquela, máis ou menos, tuvemos unha actividade casi ininterrumpida, polo menos no campo de competición. O Altruán era este típico personaxe popular da vila, un señor con unhas barbas moi grandes que era mariñeiro. En galego Altruán significa un calavera. Hombre, a ría é excepcional. Quizás non tanto para actividade de pista, pero sí para o que é o kayak de mar, porque o litoral cantábrico préstase moi ben a ese tipo de actividades. Nós somos un club pequeniño e modesto,
podemos andar polas 27, 28 licencias. Basicamente, o peso preponderante son os rapaces novos, cadetes, alevíns e infantís. E o resto temos moito veterano. O famoso corte que nos pega a todos os clubs, sobre todo os pequenos, de juvenis seniors, a xente despeja. É un problema que temos de fidelizar ao deportista a esas edades. Bueno, nosotros dispoñemos dunhas instalacións que están dentro do ámbito competencial de costas, que están na Praia dos Bloques, aquí en Ribadeo, que temos unha buena ubicación para a práctica de adestramentos como a de iniciación. E ao carón dela, na enseada da Vilabella, que é onde se fan as regatas de alevís, nas probas provinciales, na Vilabella temos o gimnasio. Son instalacións insuficientes. As principales carencias témolas no hangar. O hangar quédasenos moi pequeno e encima de que é pequeno e de limitado, encima temos que restringir espacio para ter un trasunto de vestuario. Témonos que adaptar con esas limitacións. Temos un problema administrativo, non podemos ampliar as instalacións e, bueno, está en trance de resolución, pero, como sempre, os trámites non é que se eternicen, é que son absolutamente desesperantes. Está poñendo a proba moitos clubs. Lógicamente, teremos que traballar de outro xeito, olvidarnos das rutinas e dos parámetros que seguíamos noutras circunstancias e adaptarnos. Se non nos adaptamos, quedámonos. Non hai outra alternativa. Isto é Baixando! Fai anos que desde que hai unha actitud da Diputación que cambiou e hai unha implicación da Diputación que sinceramente estános viabilizando o que é sacar os clubs para adiante polo menos do norte de Lugo. A realidade dos clubs da Mariña e dos clubs da capital é totalmente distinta e sin ese apoio da Diputación non lo tendríamos difícil, non lo tendríamos imposible, pero sí moi difícil. O que caracteriza aquí ao Altruán é un gregarismo lúdico, que eso tiña a súa expresión nas concentracións. As concentracións de kayak de mar, que a verdade botámolas de menos, porque eran moi divertidas. Era un piragüismo lúdico, que é como entendemos no Altruán. Se non te divirte, tío, baixate do bar. E nós intentamos complementar todas esas actividades de ocio con tecnificación, con preparar a nosa xente, con que traballen e naveguen en condicións de seguridade, pero sempre desde o punto de vista de que isto tense que disfrutar, porque é que senón non te podes aproximar a ría, non te podes aproximar se non é desde ese punto de vista. Darlle un saludo á familia do piragüismo, que nós estamos moi contentos de pertenecer a ela, e convidar a todo o mundo que en Ribadeo hai un club que é un club aberto a todo o mundo, sempre o fomos e o vamos a seguir sendo, e que veñan a disfrutar do que é a ría de Ribadeo, que é moi bonita e é unha maravilla para remar.